Bueno, eu escollín este poema de Rosalía porque me parece fantástico. É distinto a Rosalía de Castro habitual e ten unha carga satírica moi fonda porque dá un pouco o que era o povo galego naquel momento, a diferencia de clases, etc. etc. É unha poesía rosaliana, pero realmente a mí encantou. Por eso escollín a grande Rosalía de Castro. Se a vernos, marica, entró te viñeras a festa do xeixo na beira do mar. Ti riras, marica, cal nunca te riches debaixo dos pinos do verde pinar. Debaixo dos pinos do verde pinar. As cóchegas brandas, as loitas alegres, os berros, os brincos, os contos sin fe. Todiños peneques, alegres todiños, e a Nosa Señora detrás do tonel. E a Nosa Señora detrás do tonel. Xela de cote, tan grave e soberba, tan fina de oído, tan curta de mans. Xordiña quedara falando por sete, con probes e ricos, con porcos e cans. Con probes e ricos, con porcos e cans. A dona sorría con ollo entreaberto, comendo castañas e viño comer. Que festa, marica, todiños peneques, e a Nosa Señora detrás do tonel. E a Nosa Señora detrás do tonel. E a Nosa Señora detrás do tonel.